Claro, falando de colingüística, eu, a pesar do que poda parecer polo discurso que dei antes, eu estou plenamente de acordo co que dixo María. Porque a ecolingüística non se limita só ás diferentes linguas, senón tamén as variedades dentro de cada lingua. A min doeríame na alma, ou seja, eu estou aquí non porque defenda que na Galiza temos que falar como en Lisboa ou como no Río de Xaneiro ou como en Mozambique. Eu estou aquí porque defendo que a fala que temos nós aquí, a fala que eu herdei da miña avoa, que esa fala xa é a mesma, é unha variedade máis dentro diso. E unha variedade que eu quero manter, que non quero que desapareza. Do mesmo xeito que me parecería un crime contra a humanidade que a variedade andaluza do castellano desaparecese. Ainda que o castellano non vai a desaparecer, pero a variedade andaluza, que é unha variedade que ten unhas características propias, se desaparecese sería unha perda moi grande para a humanidade. Eu vexo o galego desa mesma maneira. Eu quero preservar a variedade galega da lingua galego-portuguesa. O chamolle así. Hai xente que opina que é unha poda diferente que se separou da árbore. Mais lonxe, máis perto, estamos de acordo no clásico, que é que todo o mundo aquí queremos que a forma de falar que temos na Galicia históricamente que se manteña por séculos e séculos. O que discrepo é que esa sexa a única razón pola que falar galego. Porque eu falo galego por iso, eu falo galego porque a miña lingua, primeiramente, eu defendo as linguas minorizadas e minoritarias alrededor do mundo con toda a miña forza. Eu son falante do euskera, teño B1, mas estive moitos anos estudando euskera e falo euskera, ata porque estive vivindo ali para o exercicio do meu traballo é necesario, a meu ver, falar a lingua da xente, mas tamén penso que hai xente que non ten por que falar o galego polos mesmos motivos polos que falo eu, e iso non está mal. Hai xente que pode falar galego simplemente por motivos puramente económicos, é porque diga o galego a min compénsame usalo porque así fago negocios co Brasil, e parece ben. Ou xente que queira que as súas crianzas falen galego non porque sexa a súa lingua, senón porque din non, porque así se saquen o título de portugués e teñen no seu currículo unha lingua máis internacional. Pareceme, non é a miña motivación para falar galego, mas pareceme que non podemos renunciar a ningún motivo para falar galego. Non existen motivos errados para falar galego. Entón, iso por aí. Claro, eu centro-me moito no utilitarismo da lingua porque outra xente non fala disso, non porque eu sexa excesivamente utilitarista cando falo da lingua. Eu falaría o galego igual, o mesmo cariño, se fose unha lingua falada por 100 persoas. Se fose o córnico, eu falaría igual galego. Mas non é. E hoxe en día eu vexo que a única xente que é capaz de vivir plenamente en galego, ou folgadamente en galego, é a xente retigracionista. Porque existen moitas eivas que ten o galego que se non enchemos co portugués, enchemos co castellano. E aí é onde ven o discurso de o galego, portugués ou galego castellano. Porque eu son o primeiro que está sempre facendo todo o que se pode facer na internet para que estea todo traducido ao galego real. Eu son o primeiro, Twitter ten que estar en galego, aí estiven eu. Buscar en galego, aí estiven eu. Sempre, toda canta causa hai, estou eu aí. Porque o que quero é que toda a xente galega se vexa reflectida. Mas, por exemplo, o sistema operativo de Apple, o dos Mac, o iOS e tal, hoxe en día non ten galego. Estamos loitando para que o teña, eso non ten. A xente que ten un iPhone hoxe en día ten dúas opcións, basicamente, que é configurarlo en español ou configurarlo en portugués. É claro que temos que lutar por este galego, mas agora mesmo, neste preciso instante, en que ainda non temos o sistema en galego, que facemos? Perdone, pero é que creo que partiche de algo que non é real. Eu non son unha integracionista,
pero teño unha filla de 8 anos. Os debuxos veos en portugués. Os meus sistemas operativos están en portugués. Bota a manda portugués sempre que fai falta, porque eu necesito unha ferramenta, pero non son reintegracionista. Vivo a miña vida completamente en galego. De momento a miña nena é totalmente galego falante, pero non son reintegracionista. Moitas grazas pola matización. Retrato as minhas palabras e vou refacer a frase. Non é xente reintegracionista, é a xente que ten o portugués como referencia, podemos falar, ou que ten o portugués como apoio, é a única xente que é capaz de vivir plenamente en galego. Sentes que representado con iso? Iso, sí. Vale. Expliqueime mal, pido desculpas, non era a miña intención. O que me refiro é iso, que a xente que ten esa perspectiva de botar man do portugués. Porque é iso, en cousas como os deseños animados, os filmes, eu consumo moitas series nas plataformas. Cada vez hai máis galego, afortunadamente, céntranse moito no contido infantil, e eu, en todo non pareza, non son un neno, entón tamén o conteúdo para adultos tamén me interesa que este en galego, non está. Cando veixo unha serie, a opción das lexendas que lle poño, tamén teño dúas opcións. Podo ou saber moito inglés, ou saber moito francés, ou saber moito xaponés, ou a lingua na que estea vendo o conteúdo, ou se non teño basicamente dúas opcións, usar as lexendas en español ou en portugués. E iso que me refiro co que o portugués axuda o galego, completo o galego, porque serve para iso, para que eu poda ver as cousas na miña lingua. Ou no caso dos libros, se sai o filme de Dune, ou non sei como se pronuncia, un éxito. Vale, quero ler ese libro en galego, non está en galego nin moi editada, nin hai, ata onde eu sei, non se vai editar. E todo o mundo se lanza de ese. Como chegaría que non está en galego? Sí. Vou a mirar, porque Pois interésame moito. é unha novela que a mí me encantou, que vin con 12 anos en castelán, lóxicamente, e hai pouco, e non mirar, pero tenho a sensación de que vida que está en galego. Cando saiu o filme, o primeiro filme, busquei non o encontrei, por iso falo diso. Se está, por favor, dimo, porque o compro e seguir. Pero por pôr un exemplo, non? De unha cousa que está de grande actualidade e a xente, cando quere acceder a iso, ou non botar en galego, ten tamén esas dúas opcións. Ou o español, o castellano, ou o portugués. E entón, é a iso que me refiro con que hoxe máis que nunca temos esa opción, o galego portugués ou o galego castellano. E aparte, Non, cando remates, vale. quería dicir algo. Pero pensei que se dicían os obxíos. Pero podes... E aparte, tamén acontece unha cousa que é que a xente que completa o galego co castellano, cousa que até certo punto pode ser legítima, podes completarlo co castellano, co inglés ou co noruegués, se apetece. Porque vivimos nun mundo afortunadamente moi plurilingüe, antes máis fomos mellor, estamos todas de acordo niso. Mas estamos vendo que a xente que consome moito en castellano, o seu propio galego absorbe formas do castellano, absorbe palabras. E incluso estamos vendo que agora na mocidade galego falante, que pode ser na música que se fai, por exemplo, mete palabras do castellano de Hispanoamérica, porque son as que os seus referentes teñen e inclúe esas palabras no galego, metendo eses novos castellanismos no galego. E iso pasando tamén en formas gramaticais como tomarse algo, en vez de tomar algo, que hoxe en día prácticamente calquera persoa, diría que menor de 20 anos, usa esas formas, usa ese tipo de verbos pronominais cando non son pronominais en galego. Iso solucionase, bueno, unha das formas de solucionarlo, non digo que sexa única, mas moito mellor que facer mil e unha aulas de hai que facer así, hai que falar galego desta maneira, non digas isto, digo outro. É moito máis fácil indo ao portugués, e tendo o portugués como máis como un input para limpar eses lixos que están agora no noso galego, e incluso para revigorizar cousas como o infinitivo flexionado, que hoxe en día é difícil ver en textos galegos, non digo que sexa imposible, e afortunadamente hai moita xente que escreve moi ben con moitos infinitivos flexionados, e se tendes o Spotify traducido ao galego rack, usa o infinitivo flexionado que dá sempre ben. Mas sí que é verdade que o infinitivo flexionado é unha cousa que se non ves no uso, non vas saber usar. Por momento que te explique unha limpeza. Eu tentei con amizades miñas. E eu
sei usalo a certo ponto porque o consumo, porque cando vexo algo en portugués, cando leo algo en portugués, está aí. E quédame a min o uso na cabeza. E por repetición, uso. A xente non ten ese input, perde. Entón, o portugués tamén serve para iso, para recuperarnos formas. E xa está, xa acabo que farei demasiado. Non me deixedes falar tanto, por favor. Siempre dio a palabra a sus primeros.